Básicamente agradecer o apoio a esa cuestión concreta que creo entender, ainda que estuviste un pouco sorprendido gratamente, pues agradezo a son par de cuestións. Claro que foron accións da propia administración tributaria dos exercicios 2001, 2002 e 2003 dos que estamos falando. Eso non significa que eso só sexa unha parte do que podería aflorar e mellorar, perfeccionando, como presuntamente de usted que está a acontecer, o sea, que nos últimos anos, se usted reconoce que se mellora, que hai marxe de mellora, como din os técnicos de Hacienda. Con respecto a esta persoa, Amancio Ortega, evidentemente, personalmente, nin o coñezo, non sei que tipo de persona é, pero aí sí que temos unha diferencia de criterios total. Nos creemos que a riqueza crea o traballo das persoas, é que este señor se queda a plusvalía do traballo de moitas persoas. Non creemos que unha persoa poida cobrar 803 millóns de euros de dividendos porque sexa silencio, por favor, sino que está explotando a moita xente en todo o mundo, entre outras cousas, ten dinheiro en paraísos fiscais, fai fraude fiscal continuamente, todas estas cuestións que non podemos compartir, pero de todos xeitos, gracias aos tres por todos, que son estes grupos, por favor. Moitas gracias. En posición do Grupo Parlamentario Socialista, con iniciativa.